Uns 17 establecementos pertencentes a distintos microsectores, fundamentalmente o téxtil, daránse cita esta fin de semana na Pobra, na feira Comercios á Rúa. A iniciativa que promove o Centro Comercial Aberto Odeán, en colaboración co Concello, desenvolverase na Praza do Emigrante. Arrancará este próximo venres e prolongarase a todo domingo, con horario ininterrompido de 11 da mañá a 12 da noite. Ademais da propia venda de produtos, desenvolveránse tamén diversas actividades paralelas, entre elas varias charlas, dirixidas tanto a profesionais como a clientes. Venres, a partir das 9:30 da noite, contaremos con Agustín Pérez Calvo e faremos unha charla coloquio sobre o comercio en Internet. É importantísimo, xa vos digo, todos os cambios que está sufrindo o pequeno comercio e para nos evitar pois poñernos, digamos, o que é ao día nas novas fórmulas que hai de venta. E despois o sábado contaremos tamén con outra charla coloquio, que a outra pata que para nós é fundamental no tema de comercio, que son os clientes, e en este caso contaremos con Lara Prado, que é unha blogger e instagramer, digamos que xa famosa polas redes e tamén por esta comarca, e que xa ven participando con nós dende o 2013, que participa nunha das feiras con novas diseñadoras mostrando que eran seus diseños, e agora pois nos vai a falar de novas tendencias tanto a nivel que hai na rede e que se van a poder visualizar da feira. Dende o Concello destacaron a importancia desta iniciativa, a que se veñen sumando dende o seu inicio, hai agora 7 anos. Con ela pretenden contribuir a darlle pulo a un sector como é o do comercio, que non está a pasar polos seus mellores momentos. Estamos encantados e encantadas de que se celebre esta actividade que é tradicional na Pobra e que todo o mundo espera no verán. Pois algúns para facer esa compra das rebaixas, pero como decía Amparo, pois para a oportunidade de coñecer en profundidade pois todo o que temos que ofrecer como vila onde se pode realizar pois unhas compras cómodamente gracias a todas as rúas peonís que temos e o céntrico aparcamento que temos, moi fácil acceder a todos os nosos comercios. Esperemos pois contar con moita xente que veña pois a pasearse polo noso concello e a mercar desde logo no noso comercio.